Presidenta, señor ministro, falamos hai aínda unha semana da situación do ferrocarril na Galiza na Comisión de Transportes. Posteriormente teremos aínda tamén unha comparecencia súa. En todo caso, xa lle adiantei a pasada semana que nós non nos cansaremos de falar sempre que sexa para reclamar a mellora do transporte público ferroviario no noso país, na Galiza. Nesa comisión, vostede queixouse de que non recoñecemos ao seu goberno todo o que leva feito. Non se preocupe, eu recoñecerei todo o que haxa que recoñecer. Mas, como vostede sabe, eu estou aquí como diputado do BNG para defender os intereses da Galiza e do pobo galego. Con certeza sabe tamén, aínda que só sexa por relación familiar, que o meu país leva décadas sendo discriminado nos investimentos en infraestructuras e servizos de transporte, especialmente ferroviarios, por parte dos gobernos do Estado. A consecuencia é que acumulamos un atraso importante nun país como o noso que, ademais, polas características do seu hábitat, precisa moito de bons sistemas de transporte público dos que, infelizmente, aínda carecen boa parte do territorio. O exemplo máis elocuente da discriminación é o feito de que na Galiza, a pesar de existiren áreas urbanas de 650 ou 750.000 habitantes, como a Coruña, Ferrol ou Vigo, Pontevedra, non teñamos aínda servizo de tren de proximidade, as cercanías de Renfe. Eu espero hoxe saír daqui que todo o pobo galego saia deste debate con boas noticias en relación con isto, particularmente co estudo que o Goberno se comprometeu a elaborar no acordo de investidura asinado co BNG, que non os esquezamos ten unha segunda parte, e é que antes de finalizar esta legislatura se inicien os servizos de tren de proximidade nas principais áreas urbanas e metropolitanas da Galiza. Isto é o que a sociedade galega está esperando. Se callar non lle gusta escoitalo, mais a realidade é que o BNG foi a única forza política, e aí están as hemerotecas ou Google para comprobalo, que colocou a cuestión das cercanías na axenda do Estado, en canto outros se dedicaban a presumir de ave ou a reclamar, caso do presidente do Goberno galego do Partido Popular, a chegada dos trens Abril para aforrar 5 ou 10 minutos na conexión con Madrid. E por que acontece isto? Ben, pois porque o BNG, temos unha visión de país, dunha Galiza que ten que aspirar a un desenvolvemento sobre a base das súas potencialidades para mellorar en benestar, para o que precisa de infraestructuras e dos servizos de transporte adecuados. Non desprezamos en absoluto a conexión de alta velocidade con Madrid, en absoluto, mas reiteramos, porque é verdade, porque é constatável, que a principal preocupación da inmensa maioría dos galegos e galegas é resolver todos os días a mobilidade obrigada e habitual por razón laborais, de estudos de calquera tipo. Por iso insistimos na necesidade do tren de proximidade, mais tamén da modernización e completado da rede ferroviaria interna que contribúa para articular o noso país. E é realmente moi necesario razón pola que tamén introducimos as cuestións máis relevantes no acordo de investidura, por exemplo, a modernización da liña a Coruña-Ferrol e a construción do bypass de Betanzos, en que houve avances, pois pasou a exposición pública, a modernización e electrificación da conexión entre a Coruña e Lugo, a reforma e mellora integral da liña de Feve, Ferrol-Ribadeo, a mellora da liña do Miño, Vigo-Ourense, a saída sur de Vigo para conectar coa rede portuguesa de alta velocidade en Tui Valença ou estudar a conexión entre Santiago de Compostela e Lugo. Houve avances? Houbo, sí, recoñecemos que houve avances, lentos, mas houbo. Do acordo de investidura anterior de 2020 está en fase final de execución a modernización integral da liña Lugo-Ourense, xa concluído estes días o túnel de Oural. Despois de ter a infraestructura, Lugo debe ter tamén os servizos. Está en andamento a conexión ferroviaria co porto exterior da Coruña, chave para a intermodalidade para aumentar o transporte de mercadorías por ferrocarril. O actual acordo de 2023, como dixen, en relación co proxecto
de bypass de Betanzos, coa licitación do estudo para a conexión Santiago-Lugo, coa realización do estudo para o tren de proximidade, ou un maior impulso, aínda que insuficiente, pero en todo caso recoñecemos o maior impulso do que tiñan feito os gobernos do Partido Popular ou os primeiros gobernos do Partido Socialista despois da moción de censura ao corredor atlántico de mercadorías. Dicíalle, señor Puente, que non se preocupe, todo o que vostede faga ímollelo recoñecer porque o que nos interesa, o que interesa ao BNG é que os galegos e galegas teñan máis e mellores servizos. Vostedes actúan e nós daremosles os parabéns. Agora sí, tamén imos sinalar os déficits porque queremos que estes déficits sexan resolvidos. Galiza non aparecía no documento Mercancías 30 chave para impulsar as autoestradas ferroviarias e a intermodalidade estrada-camiños de ferro. Falta empurrar as actuacións para garantir que a conexión de alta velocidade coa fronteira portuguesa, viaxeiros e mercadorías, estea pronta en 2030, data inicial de Portugal e a que figura no acordo de investidura. E impulsar de forma urxente as actuacións para modernizar e electrificar as conexións da Coruña con Lugo e con Ferrol, vías que non coñeceron ningunha actuación significativa de mellora máis de 100 anos. E non é exaxero, señor ministro, estamos falando de 1913, hai, por tanto, 112 anos. Mire, Ferrol, unha vez que se complete, claro, as obras Lugo-Ourense e se doten os servizos adecuados, Ferrol é, hoxe por hoxe, a cidade da Galiza peor comunicada por ferrocarril. Ir en tren desde Ferrol até a Coruña demora até 1 hora e 20 minutos para 68 kilómetros. Unha media de 50 km por hora que pode alcanzar os 55 dependendo do tipo de tren. En todo caso, un dos máis lentos de todo o Estado español. O tren que circula por a rede de ancho métrico entre Ferrol e Ribadeo, que ben podería funcionar como tren de proximidade, de facto vostede sabe que a única, dicimos que a Galiza non ten servizo de proximidade, se non estamos mentindo. É verdade que hai un tramo, como vostede sabe, que é Ferrol-Ortigueira, que ten esa consideración de tren de proximidade, mas non fai, polas condicións en que opera ese tren, realmente non fai este servizo. Esta rede de ancho métrico podería funcionar perfectamente a antiga FEBE como tren de proximidade. Mais que acontece? Que sofre constantes avarías, accidentes, demoras, que fai que non sexa fiável e, por tanto, que non sirva para asegurar a mobilidade diaria, porque vostede sabe perfectamente que a fiabilidade é chave para un servizo ferroviario. Hai que modernizar a plataforma e renovar tamén todo o material rodante. Ademais, señor ministro, os usuarios e usuarias reclaman máis frecuencias, horarios adaptados, prezos máis baixos e que se aplique de verdade o plan de puntualidade para acabar coas constantes demoras e incidencias, especialmente no eixo atlántico. E nós reclamamos, todas e todos reclamamos que se recuperen os servizos suspendidos durante a pandemia, incluído o tren nocturno Monforte-Barcelona, que ofrecía un servizo fundamental para moitos usuarios e usuarias. O actual sistema de bonificación tarifaria é claramente discriminatorio coa Galiza. Non temos servizo de cercanías. Ese servizo que no resto do Estado conta cunha tarifa plana de 20 euros. E aínda por riba de non termos ese servizo de cercanías, temos que pagar 5 veces máis, por exemplo, a Coruña-Santiago, ou até 10 veces máis Vigo a Coruña, por traxectos similares en kilómetros aos das cercanías de Madrid. Vigo-Pontevedra, con pouco máis de 20 kilómetros, paga 2,5 veces máis que os usuarios e usuarias do servizo de cercanías en Madrid ou calquera outro punto do Estado español que conte con este servizo. E non é xusto, señor ministro. Por iso lle reclamamos adaptar de forma inmediata, urxente, o sistema de bonificación para que nun país como o noso, como a Galiza, se en tren de proximidade non saiamos aínda máis prexudicados. Sobre o AVE, de que tanto presumen, só 4 cuestións. O
O AVE só chega a Ourense, e así será polo menos en canto non muden a partir de aí a vía para ancho internacional. Mais, xa dixen, para o BNG non é esta unha prioridade. Non se preocupe, non é o primeiro que lle imos reclamar, porque entendemos que hai outras cousas máis urxentes, e non o é para o BNG nin para os galegos e galegas. Segundo, na realidade nin chega a Ourense, nin chega ben a Ourense, como vostede sabe, falta por concluir a chamada variante de Ourense cun orzamento superior aos 600 millóns de euros, aínda sen dotar en boa parte, con execución estancada e mesmo con dúbidas sobre a realización das obras. Terceiro, chegou con case 30 anos de atraso sobre a primeira data anunciada por un ministro do PSOE que vostede coñece, Abel Caballero, o das luces de Vigo, que se comprometeu que o AVE chegaría a Galiza en 1993. Só se equivocou en 18 anos. E cuarto, foi executada esta liña, e isto é responsabilidade do Partido Popular, hai que dicilo con toda claridade, do Partido Popular e particularmente dunha ministra que era diputada por Pontevedra, ademais, a señora Ana Pastor, con varios tramos de vía única, o que ocasiona frecuentes problemas que levan a demoras e xa teñen levado tamén á suspensión de servizos. É preciso, por tanto, concluir os traballos desde desdobramento. En todo caso, señor Puento, que nos queremos, quer dicir, o BNG, mais tamén a sociedade galega, é poder contar con máis e mellores servizos ferroviarios, porque é de xustiza para recuperar o atraso de tantas décadas de abandono, de infrafinanciamento e de espera, porque os necesitamos para mellorar a calidade de vida e benestar de todos os galegos e galegas, porque os necesitamos tamén para apoiar o desenvolvemento económico da Galiza e mellorar a competitividade do noso sistema productivo, e porque o transporte público ferroviario é o máis eficaz, o máis eficiente e o máis sustentável. Non é coherente falar todos os días de transición ecolóxica e enerxética e non facer unha aposta decidida polo tren como modo de mobilidade do futuro. E nós queremos gañar o futuro. O BNG teno claro, reclamamos que o seu goberno responda e estea á altura do que o pobo galego espera e necesita. Moito obrigado. Grazas, señora presidenta. Obrigado tamén, señor ministro, polas súas explicacións que, efectivamente, pois espero que poda completar, porque de todo o que eu abordei faltan aínda algunhas cuestións que me gustaría coñecer en que estado están por parte do Ministerio. En calquera caso, permítame facer algúns comentarios. Efectivamente, eu xa dixen que lle iba a recoñecer todos os avances que fixese o seu goberno, porque iso significaría beneficiar todos os galegos e galegas, mas tamén ten que entender que sexa insistente a hora de poñer sobre a mesa pois aquilo que nos está facendo, o que está facendo o noso xuízo con excesiva lentitude, recoñecendo que efectivamente as cuestións nunca son fáciles, pero tamén non esquecendo nunca que estamos a falar, a pesar de que vostede di que xa quixeran outras autonomías, di vostede, estamos a falar dun país que sofreu décadas de abandono por parte dos gobernos do Estado, que ten que recuperar tamén pois eses déficits con un esforzo especial que nos reclamamos. Falaba vostede da implantación do sistema RTMS. Parecenos moi ben. Nos só lamentamos que non estivese posto no seu momento para ter evitado un gravísimo accidente como o de Santiago de Compostela, como o da curva da Grandeira en Santiago de Compostela, porque teríamos evitado 80 vítimas mortais e moitas máis feridas. E hai unha responsabilidade política nisto, teño que dicilo, infelizmente compartida entre Partido Popular e Partido Socialista, porque foron actuacións que iniciou o ministro Xosé Blanco do Partido Socialista e que concluiu de maneira inadecuada a ministra Ana Pastor do Partido Popular. En todo caso, está ben que poñamos os medios para que situacións como esa non se volvan a repetir. Falaba vostede tamén dos incrementos de frecuencias e de prazas na conexión con Madrid. Parécenos ben, pero nós vimos reclamando
que se incrementen tamén o número de prazas e as frecuencias no eixo atlántico, porque máis unha vez poñemos o foco na mobilidade diaria e obrigada. Claro, sacan peito dos abonos que o seu goberno puxo en marcha, sabemos que é así, fixo ademais nun contexto en que era necesario, a partir da pandemia, da crise económica, pero terame que recoñecer que eses abonos tamén puxeron de manifesto que se un servizo ferroviario se presta en boas condicións e cuns prezos que poden ser atraentes, neste caso con abonos que en casos implicaban a gratuidade, hai demanda, porque fíxese, falaba vostede das melloras que se teñen producido na rede de ancho métrico. Non son, aínda estamos moi lonxe de que sexan as necesarias, pero é que na rede de ancho métrico unha das cuestións que sempre puxo como pretexto o Ministerio para non actuar de maneira máis decidida é que ten pouca demanda. E sabe vostede por que ten pouca demanda? Pois porque non se prestan nas condicións adecuadas, porque non é fiable. Se a xente non sabe se pode chegar ao seu traballo collendo o ferrocarril, non colle o ferrocarril, leva o seu vehículo particular. Por tanto, hai unha demostración empírica no eixo atlántico, que ademais é unha das liñas máis rendíveis para a Renfe de todo o Estado español, de que habendo un bon servizo nas debidas condicións, coas frecuencias adecuadas e con prezos tamén adecuados, hai demanda de ferrocarril. E isto é o que nos leva a nos a reclamar, efectivamente, que se recuperen frecuencias que foron suprimidas e ainda non se recuperaron e que se poñan máis prazas tamén no eixo atlántico. En relación coas estacións, está ben, efectivamente, as actuacións que coñecemos que se fixeron na modernización das estacións, algunhas con problemas, como é o caso da estación de Ourense, pero, e tamén, efectivamente, xa se deu cumprimento a unha parte do acordo de investidura en relación coa estación de Santiago de Compostela, que xa foi inaugurada, e que leva o nome Daniel Castelao. Efectivamente, isto é así, ou esquecer a facer antes referencia a isto. Hai unha segunda parte dese acordo que é a musealización da estación en relación coa vida e coa obra de Daniel Castelao. E sería bon, porque, polo que sei, o Concello de Santiago ten un proxecto que encargou a un dos principais deseñadores de Galiza para a musealización dese espazo, e até onde sei tamén estás encontrando con algunhas dificultades nas conversas tanto con Adif como con o Ministerio para que poida arrancar ese proceso de musealización da estación, que creo que é importante porque hoxe Santiago de Compostela, por ferrocarril, é a porta, podemos dicir, a porta principal de entrada a Galiza, xunto con Ourense, e estaría ben, por tanto, que nesa chegada ao noso país todos os viaxeiros e viaxeiras puidesen coñecer un pouquiño máis da nosa cultura e particularmente da figura e da obra de Daniel Castelao. Sabe vostede que ademais este ano foi declarado pola Xunta como ano Castelao. Esperamos que o estudo de cercanía se complete canto antes. Vostede me di que vai estar antes de final do ano 2025, eu non teño por que non creerlle, pero de verdade que é urxente que cumpran eses prazos, porque é necesario que se poña en marcha o servizo de cercanías ferroviarias antes de que acabe esta legislatura. E parecenos a priori, esperamos a coñecelo en profundidade, poder lelo, pero parecenos a priori que é positivo ese enfoque de considerar a proximidade non estritamente nas áreas urbanas e metropolitanas, sino tamén nunha media distancia que na Galiza realmente fai ese servizo de proximidade. Eu teño comentado, hai moitos usuarios e usuarias que utilizan diariamente o ferrocarril para se desplazaren entre A Coruña e Santiago de Compostela, que son 20 minutos, e que efectivamente pode ser equiparável a un servizo de cercanías ferroviarias. Por tanto, esa idea de que haxa 4 áreas, unha complementaria que sería a da rede de ancho métrico, A Coruña, Vigo, que ao mesmo tempo houvese outra que abranxese o eixo atlántico e outra a liña interior, realmente estaríamos prácticamente dando servizo de proximidade a todas as cidades do noso país. Quedaría exclusivamente descolgada Lugo. De calquera maneira, estamos falando dun primeiro paso que pode e debe continuar no futuro. O importante nisto é comezar. Nos esperamos, efectivamente, que cumpran e que antes de que acabe esta legislatura teñamos a cercanía ferroviaria no noso país. Moito obrigado.
Muchas gracias.